As alegacións do BNG ao Plan Reitor de Usos e Xestión do Parque Natural van enfocadas a tres ámbitos. O primeiro deles referido á necesidade de aumentar os investimentos no espazo. Para os nacionalistas, o parque está sumido nun absoluto estado de abandono. Pedimos máis investimentos porque consideramos que o Parque Natural ten un déficit de financiamento histórico. É por iso polo que lle demandamos á Xunta que incremente as ridículas cantidades contempladas no plan financeiro, para que calquera persoa poida dar conta de como a Xunta deteriora e esquece sistemáticamente os espazos naturais. Hai que dicir que contempla en 10 anos de vixencia deste documento, tan só contempla 1 millón de euros, a razón de 100.000 euros ao ano. Para o BNG, outro dos puntos a ter en conta vai referido á resolución das demandas veciñais, entre elas a compra dos terreos aqueles propietarios que estean interesados en facelo. Propoñemos que todas as persoas que teñan terreos no parque e que estean en disposición de vender as súas terras, que a Xunta garantice unha partida económica suficiente para comprarlle as terras a aquelas persoas que queiran vendelas. Aquelas outras persoas que desexen seguir mantendo as terras e que desexen seguir desenvolvendo labores tradicionais, propoñemos a inclusión de partidas orzamentarias que promovan e fomenten pois non só a agricultura ou a gandería, senón tamén outro tipo de cuestións como a apicultura ou outros labores tradicionais que fomenten o emprego e tamén o uso das terras, non? Outra das súas queixas radica na necesidade de aumentar as figuras de protección no espazo natural. O BNG tamén exixe manter a zona do río do mar como zona de baño, eliminar os aproveitamentos mineiros existentes e aumentar a erradicación das especies invasoras. Por último, os nacionalistas propoñen tamén a posta en valor do patrimonio cultural e etnográfico existente.